O BNG pediu o apoio dos cidadáns galegos nas pasadas eleccións xerais para conseguirmos que o BNG tivera unha posición decisiva en Madrid, que a nosa representación ali pudera ser determinante para que cada vez que se tomaran decisións importantes para o conxunto do Estado tiveras en conta Galiza. Isto foi o que lle plantexamos aos cidadáns galegos nas pasadas eleccións xerais. E para min é unha enorme satisfacción que os cidadáns galegos podan comprobar agora que aquilo que prometimos e con aquilo que nos comprometimos agora se cumple, porque o BNG ven de ser decisivo para que o Estado pudera aprobar os orzamentos para o ano 2009 e así ter un instrumento para enfrentar a crise. Tivemos esa responsabilidade, contribuímos dentro do BNG a que se aprobaran os orzamentos, os nosos votos foron decisivos, pero o máis importante non foi iso. O máis importante é que Galiza foi protagonista. Cantos cidadáns galegos, inda que votaran por outras forzas políticas e non votaran polo BNG, pero cantos cidadáns galegos tiñan soñado en moitas ocasións que cando se deran estas situacións, en vez de ser os vascos e os cataláns os que decidíramos os galegos. Cantos, moitos. E eu sei que todos esos cidadáns están hoxe satisfeitos. Están satisfeitos porque dicen, por fin agora é Galiza a que conta. Por fin agora é Galiza que decide. E decidimos en termos positivos. Galiza non lle quita nada a ninguén. Galiza o que contribuye co BNG é a que o Estado teña orzamentos e ao mesmo tempo esos orzamentos teñan en conta Galiza, sin quitarlle nada a ninguén. Aumentamos a inversión do Estado en Galiza, 125 millóns de euros, pero que Galiza o merece, porque levaba moitos anos recibindo moi pouco. Conseguimos que haxa unha financiación suplementaria para a lei de dependencia, 100 millóns de euros máis. Creo que o merecemos tamén, porque somos un dos países de Europa que máis xente maior ten, non estamos pedindo ningunha injusticia. E conseguimos tamén que haxa unha comisión bilateral para facer seguimento dos investimentos en Galiza, porque de nada vale polo nos orzamentos do Estado se despois non se cumple. Había que ter esa comisión bilateral de seguimento que a vamos a ter e aumentamos tamén o nivel de autogoberno de Galiza, a nosa capacidade competencial con novas transferencias. Precisamente, a comisión de seguimento e esas novas transferencias para Galicia sustancianse estes días en Madrid. Día 22 e o día 23, con diferentes reunións no Ministerio para as Administracións Públicas, nas que quedará xa consagrado e escrito as novas transferencias para Galiza, moi importantes, por certo, en materia de arquivos, en materia de museos, de bibliotecas, na inspección de traballo, en becas o estudio, saldo da débeda de superficie. Por fin o Castelo de Monterrey vai ser galego. Xa de os catalás aínda non conseguiron totalmente que o Castelo de Montjuïc sea dos catalás, non xa conseguimos que o Castelo de Monterrey sexa dos galegos, que foi sempre. Únicamente que agora estaban máis do Estado, por certo, para facer ben pouco ali. Bueno, pois estes son pasos pequenos, pero importantes para que Galiza sexa máis dona de sí. E iso que queren a maioría dos galegos, que Galiza sexa dona de sí, e que cos nosos erros e cos nosos acertos, cos nosos problemas, porque todos os países os teñen, podamos camiñar hacia adiante. Esa é a labor do BNG, e eu sei que a xente maioritariamente en Galiza así o entende e así o aproba.